A festa da Ameixa si terá concerto na praia o vindeiro 20 de agosto. Así se desprende dunha nota de prensa que enviou o Concello aos medios de comunicación. Na mesma, afírmase que Costas permite a realización da festa na praia despois de que o Concello remitise onte o informe que lle faltaba, no que figuraba a tonelaxe dos camións participantes no evento. A festa da Ameixa, a organización quería facelo 19 e 20 de agosto, ao final vai a ser así, o Concello vai prestar todos os medios que teña disponibles, e respecto a verbena ou orquesta que queren facer na praia, o Concello xa remitiu os informes a Costas, dando unha serie de indicacións para que non se estropee o paseo e despois a competencia para resolver e autorizar é de Costas. Iso sí, para levar a cabo a celebración, a organización deberá ter en conta unha serie de obrigas tales como abonar unha fianza de 3.000 euros para sufragar os inconvenientes que se poidan derivar desta acción, cubrir con pranchas de aluminio a superficie pola que deberán pasar os camións, xa que accederán á praia uns 4 trailers de entre 35 e 40 toneladas. A actuación deberá axustarse perfectamente á documentada pola Confraría e a Asociación de Parquistas. Sinala o escrito que calquera alteración grave ao dominio público marítimo terrestre será de exclusiva responsabilidade da organización da Festa da Ameixa.